Novo golpe na pesca, o sector rexeita a proposta de TAC 0 para a cigala e piden reabrir a unidade funcional 25, mentres temen grandes recortes noutras pesquerías como o lirio e a cabala. A tensión sobe no sector pesqueiro galego. O sector pesqueiro enfrenta unha situación crítica coas recomendacións do ICES para os próximos 3 anos. A pesar de que os pescadores aseguran que a presenza de cigala nas augas galegas é máis que evidente, as autoridades científicas insisten en que non hai suficientes datos para xustificar a súa pesca. Este ano outra vez o ICES recomenda TAC 0 para os próximos 3 anos na pesquería de cigala. Bueno, ese é un gran problema porque se levan moitísimos anos ca unidade funcional na 25, que é a que máis nos afecta a nós, que está aquí por riba de Coruña, cerca de Coruña, ese banco, e depois tamén na unidade 31 que afecta máis á parte de Cantabria e por aí, aunque nos barcos tamén se desplazan a pescar aí, non? Bueno, nós non estamos de acordo. A pesca da cigala afecta especialmente á zona norte de Galicia e tamén á unidade 31, que recolle a parte de Cantabria. Os pescadores denuncian que, a pesar de que se descartan grandes cantidades de cigala no mar, as recomendacións oficiais seguen a ser restrictivas, algo que consideran unha auténtica agresión ao sector. Quen sabemos onde pescar somos os pescadores, sabemos onde está. Se nos mandan a nós ir facer un muestreo, seguramente viríamos co barco cargado, porque hai días que os patróns están pescando moitísima, estánse descartando, estánse tirando a mar, ano tras ano, o ano pasado, este ano e os anteriores, e eles siguen nos dicindo que TAC 0 para os próximos 3 anos. Isto non sei no que vai a dar, pero non é normal o que están facendo con nós. O representante do sector asegura que, dende a confraría, xa intentaron que estas medidas cambiasen, pero dende as administracións seguen asegurando que non hai cigala. A Cofradía de Ribeira xa levamos tempo falando co Ministerio, falando co ICES, estamos todos xuntos intentando que se reabra, falando con Bruselas, falamos cos seus diputados, falamos con o SG Pesca en Madrid, falamos con todos, pero volven a pecar no mismo, non? Eles teñen ao ICES que son os que teñen que facer os estudios, pero non sabemos onde fan os estudios, fanos en zonas, ou deben de facelos en zonas que non hai cigala. Entonces, claro, recomendan TAC 0, cando nós estamos dicindo que hai moitos sitios que hai moitísima cigala. Por outra parte, os pescadores tamén están preocupados polo impacto que os recortes en outras pesquerías poderían ter sobre o seu traballo, en especial o lirio e a cabala, que poderían sufrir reducións dramáticas, con recortes de ata un 40% na cota. Estamos moi preocupados porque cando se anuncia un recorte tan importantes como o lirio, como a cabala, un 40%, un 47%, tamén na pesquería da cabala, estamos falando de unhas pesquerías moi importantes, non solamente para a pesca do litoral, senón para a pesca de baixura e para toda a pesca artesanal, non? A problemática do reparto de cotas tamén está sobre a mesa, en especial no que respecta á pesca de vadello. O sector artesanal denuncia unha distribución inxusta das cotas, xa que se asignan 400 kilos diarios para a pesca con palangue de fondo, fronte aos 60 ou 70 kilos que reciben os barcos da pesca artesanal. Pero esas pesquerías a badeixo son moi importantes para a nosa, non? Xa levamos tamén un mes protestando e dicindo que o tema do badeixo non é normal que se lle día para o palanque de fondo 400 kilos diarios e para a pesca artesanal que nos día 60 ou 70 kilos diarios, non? Para unha flota, cando un barco ten a mesma flota, para o palangrillo, para o que sea. Hai que facer os repartos un pouco máis equitativos, un pouco máis xustos, e iso que vamos protestando e dicindo a Madrid que ten que ser un pouco xuntarse con nós e dicirmos como temos que facer. Os profesionais do sector tamén seguirán loitando en Bruselas, falando co Ministerio e os diputados. Pero a súa situación segue sendo preocupante e o futuro das pesquerías galegas, especialmente a da cigala, segue sendo unha incógnita. O próximo 13 de decembro poderán chegar novas decisións, pero os pescadores xa advirten que se as medidas non cambian, poderían tomar accións máis contundentes.